da UIES Campo San Alberto de Noe. Somos Nerea e Irene, alumnas deste centro, e imos falar con eles sobre varios temas. Terás a oportunidade de expoñerlle as nosas preocupacións. Moi bons días, señor conselleiro, e moitas grazas por darnos a oportunidade de falar con vostede. Gracias a vos por invitarme. Bueno, empezamos. Fai un ano que vostede é conselleiro de Educación. Como cambiou a súa vida desde entón? Bueno, fai un ano, casi dous xa, un ano e medio pasado. Bueno, a miña vida cambiou porque tes moitas máis responsabilidades encima de ti. Obviamente non cambiou no tocante a vida familiar, ni a vida social, os amigos, ni a miña forma de ver o mundo en xeral. Pero si cambiou en que, desde o punto de vista do traballo, e tamén da responsabilidade, cando tomas unha decisión no medio político, pois se exixe un esforzo importante, porque unha decisión en educación ou en cultura ten moita trascendencia. Pensade, por exemplo, que en Galicia hai casi 1.200, hai máis de 1.200 centros educativos, hai 30.000 profesores, hai casi 400.000 persoas que están estudiando, que están ou en primaria, ou en secundaria, formación profesional, na universidade, e que aquela decisión en ese ámbito afecta a moitísimas persoas. Co cual hai que ser moi cuidadosos e moi respetuosos cando se toman decisións. Facer política é tomar decisións, e por eso tes un plus de responsabilidade importante e te fai ser máis sensato, máis prudente, pensando que o que ti faz no teu traballo repercute na vida de moitos. Bueno, se tivera que destacar algún dos seus cambios ou mellora, cal sería? Bueno, nun ano e medio se poden facer moitas cousas, pero tampouco se pode dar un volco significativo ao sistema. Nos intentamos, tanto eu como o meu equipo, intentamos mellorar o sistema educativo facendo que sea mellor, tanto na calidade do resultado do vosso traballo, como tamén na equidade. É dicir, a educación ten que servir para que os mozos e as mozas, os nenos e as nenas, teñades un maior coñecemento, se sabes capaces de coñecer máis, se sabes teñades maior capacidade de interpretar o mundo, de ler o mundo, tamén con unha visión crítica, que tomedes as vosas propias decisións, pero tamén ten que servir como unha plataforma para que se ne demos igualdade de oportunidades para as persoas. O ensino ten un aspecto moi positivo, que nos fai a todos iguales, que nos fai a todos os nenos e a todos os mozos e mozas, estamos dentro do ensino. E creo que nos apostamos por mellorar a calidade. E iso se notou, houve resultados, fomos capaces de subir postos nos rankings comparativos. Eso fixemos implementando medidas como novas asignaturas, dando maior autonomía aos centros, posibilitando que houvese unha maior cultura do esforzo, e iso con planes, por exemplo, estamos nunha biblioteca con Planme, que posibilitou converter as bibliotecas nun centro espiritual, nun centro de referencia nos centros educativos, e iso posibilitou subir nos niveis comparativos, en todo o que ten que ver con comprensión lectora. É dicir, apostamos por mellorar a calidade e tamén por mellorar a equidade, que ningún neno se quedase atrás, sempre dentro das circunstancias individuais de cada un, e favorecendo o que é un ensino inclusivo, para que todos os nenos, con independencia das súas circunstancias familiares ou das súas características individuales, teñan oportunidade. E iso pouco a pouco se está conseguindo. É un proceso que o que é importante é facer unha evaluación continua, e iso estamos conseguindo. A nivel de universidades, por exemplo, tamén estamos traballando para mellorar os rankings, especializando os campus, facendo unha mellor oferta educativa, uns grados máis adaptados á realidade, pero tamén do punto de vista da equidade social. Galicia ten as taxas universitarias, os precios por estudiar na universidade, máis baixos de España, para que se facilite o acceso. E tamén estamos dando becas para poder complementar aquelas persoas que non chegan aos mínimos do Ministerio, para que ningún neno, ou ningún xoven, neste caso, por cosas económicas, non este na universidade. En definitiva, nós temos que traballar, e traballamos sempre, por mellorar o sistema na calidade, nos resultados académicos, no que vos coñecedes e aprendedes, como tamén na igualdade e na equidade.
curso tivemos a oportunidade de estudar por proxectos no obradoiro de prensa, sen libros. Sen embargo, isto é moi pouco común nas demais materias. Por que cree que isto é así? Bueno, aquí hai dúas cousas diferentes. Sempre se fala de metodoloxía de aprendizaxe, e hai moitas metodoloxías de aprendizaxe. E unha cousa é secundaria e outra cousa é primaria. Vos falamos de secundaria, e este obradoiro é de secundaria. Eu creo que estamos facendo un bo exercicio práctico neste obradoiro. Pero en primaria, por exemplo, se traballa moito sobre proxectos. En secundaria se traballa quizás menos, porque claro, sempre hai que combinar dúas cuestións. O que é o coñecemento, o aprendizaxe de conceptos, o aprendizaxe de teorías, o que é a aplicación dese coñecemento e desas teorías pois a resolución de problemas ou a vida cotidiana. Obviamente, para que poidades traballar, ou os alumnos poden traballar en proxectos, previamente deben que ter conceptos, e previamente temos que ter un coñecemento, e temos que ter unha capacidade de evaluar, de reflexionar ou de analizar sobre os conceptos. Por exemplo, nós podemos facer un proxecto educativo sobre a Unión Europea, onde faremos da historia da Unión Europea, da política da Unión Europea, da economía da Unión Europea, da xeografía, da literatura da Unión Europea. Pero previamente temos que ter uns conceptos históricos, de dinámicas históricas, de conceptos literarios, conceptos de dinámicas xeográficas, co cual é necesario sempre compaxinar o que é o coñecemento, do que é a metodoloxía, do aprendizaxe, do que son os conceptos, do que é a propia información, co uso, que iso sí é certo, que reforce, fai o aprendizaxe moito máis atractivo, que é o traballo por proxectos. Outro dos temas que nos preocupa, e ademais sufrímolo, é que temos unha cantidad excesiva de deberes. Podería vostede facer algún cambio para evitar isto? Vou vos contar unha anécdota. Eu o primeiro día que me nomearon conselleiro, cheguei a miña casa a 7 da tarde, un pouco abrumado. Eu teño 2 fillos. Estaban 2 en primaria e un paso para a secundaria. E o que me dixo o meu fillo maior foi: papá, ahora que estás en eso de educación, non sabía moi ben indo que era, a ver se sacas os deberes. Eu tomei nota e fixe unha reflexión. E creo que en Galicia, afortunadamente, en este campo temos os deberes feitos. E eu vou dicir por qué. Galicia é das poucas comunidades autónomas de España onde ten regulado os deberes en función da autonomía dos centros e do profesorado. É dicir, non existe unha norma que exixe facer ou non facer deberes, porque tamén os deberes non son nin bons nin malos. Os deberes, como toda na vida, hai que facerlos con sentidinho. Os deberes axudan a reforzar o aprendizaxe na aula, axudan tamén a que os nenos e as nenas tamén sexan algo responsables, collades hábitos de traballo. Pero tamén é certo que se se abusa, pois non aportan nada e non xeran nada positivo. O cual, a norma en Galicia nos di que ten que ser o centro, e ten que ser o mesmo profesorado en función das características de cada alumno ou de cada curso que ten que facer. Co cual, insisto, non vexades os deberes como algo malo ou algo bo. Os deberes, cunha lógica e cun raciocinio, son positivos porque reforzan o aprendizaxe, vos sirven para que vos disciplineres. Ora tamén, ten que haber unhas pautas, ten que haber uns tempos máximos e un raciocinio nos deberes. Se deberes é copiar o libro, eso non vale para nada. Pero que si tedes que pensar é que os deberes vos sirven tamén como algo para reforzar o aprendizaxe, pero tamén para auto-organizarvos na vida. E facelos sempre con sentido. Nós como alumnas pensamos que os programas educativos son moi extensos e non dá tempo. Non cree que sería mellor dar menos materia e relaxadamente e así poder aprender de verdade e con gusto? Bueno, eu creo que iso depende moito do profesor, no sentido que os programas educativos non os fan os políticos. O político di que hai que facer unha asignatura. E son profesores que diseñan os currículos das asignaturas. E é certo que eu sufrín como alumno e eu son profesor. E a veces tamén, cando faz o programa, eres moi ambicioso, porque ti tes ganas de transmitir ao teu alumnado o máximo posible dunha materia ou o máximo posible dunha asignatura. Imagínate, pois, coñecemento do medio. O profesor e o que fai o programa quere explicarle todo ao alumno. Pero a veces hai dificultades e iso a veces genera un pequeno estrés.
Si é certo que pode haber un exceso de contidos, pero creo que eso tamén hai que entenderlo desde a perspectiva de que o que se pretende cando se diseñan os currículums é transmitir o máximo de coñecemento ao alumnado. Eu entendo que para o alumnado é máis tranquilo, é máis relaxado, pois que haya menos materias e menos contidos, pero hai que buscar sempre aí un equilibrio entre o afán de transmitir moito coñecemento e tamén que a veces ese afán xenera que se den píldoras moi pouco concretas ou tamén uns programas moi básicos que teñan pouco contido detrás. Os meus profesores queixanse de que non hai estabilidade nas leis educativas e que hai demasiados cambios. Cree vostede que tantos cambios son bons para os estudantes? Que pode facer vostede como conselleiro de Educación para mellorar isto? Eso non o creen só os profesores. Eu mesmo creo. Creo que a historia da educación en España ten un hándicap importante na etapa democrática, e é que houve unha sucesión constante de leyes estatales, de leyes orgánicas de educación, que xeneraron unha gran inestabilidade. Desde os anos 90, coa LOCSE, ata hoxe, a última lei que impuso en marcha o actual goberno, a 11, houve varios cambios de leyes educativas. Eso non é bo. Eso non é bo porque xenera unha inestabilidade, xenera un cambio constante, xenera unha incertidume e xenera un constante rifirrafe político. Nese sentido, a nosa xoven democracia ten por diante un reto, e ese reto é ser capaz de chegar a un consenso por medio dos eixos principais do sistema educativo. E un desos eixos principais é a estabilidade. No ámbito da miña competencia, porque as leyes educativas son estatales, no ámbito da miña competencia, como administración pública e como parte do Estado, nós temos que cumprir as leis. Unha administración ten sempre que cumprir e facer cumprir a lei. E nós sempre traballamos desde o punto de vista da lealdade institucional e aplicando, como é a nosa obriga, os marcos legales que hai. Cando nos documentamos para realizar esta entrevista, encontrámonos cunha morea de noticias relacionadas coas reválidas, e moitas delas resaltan o perigo de someter o alumnado a idades tan novas a estas probas. A nosa impresión é que a maioría da comunidade educativa está en contra destas probas. Que beneficios cree vostede que poden aportar? Esta foi unha cuestión que primeiro se enfocou de un punto de vista casi político, ou político-partidista. Non son reválidas. En primaria hai dúas probas de avaliación, que son a de terceiro e que son a de sexto, que, non a fixestes, a fixeron os chicos que están a de sexto. Estas son probas de avaliación. Son probas que se fan en outros países de Europa, sin ningún problema. Na maior parte dos países de Europa hai probas semellantes a esta. Son probas que non computan no expediente académico. Nadie suspende ou aproba con estas avaliacións de terceiro e sexto de primaria. E son unhas probas que anteriormente se facían en cuarto e non pasaba absolutamente nada. É dicir, se fixeron en cuarto de primaria durante moito tempo, probas de avaliación, e non facían probas de avaliación e diagnosis, que se chaman, que é para saber como o alumno interioriza o coñecemento que adquire na clase. E para que sirven? Pois sirven, eu digo sempre que para mellorar, sobre todo, a equidade do sistema. E a equidade daqueles chavales, daqueles alumnos, que máis dificultade de aprendizaxe ten. Por qué? Porque as avaliacións en primaria nos dan unha radiografía de como están todos os centros educativos e como están os alumnos. Información sempre privada, que non se publica, e só a coñecen os centros e a administración. E iso que nos posibilita ver onde hai maior dificultade de aprendizaxe, ver os centros onde hai maiores problemas de aprendizaxe e poder implementar programas educativos orientados a reducir esas debilidades. Eso fixemos o ano pasado en terceiro. O ano pasado en terceiro se fixo unha avaliación de diagnosis. Detectamos X centros educativos onde había maiores dificultades ou había uns niveis educativos peores. E que fixemos aí? Poñer en marcha programas de refuerzo. Programas de refuerzos educativos en
en torno a 80 e pico, casi 90 centros educativos. Mandamos profesores a maiores, puxemos planes específicos. Para que? Precisamente para actuar en esos centros, e para que esos alumnos desos centros pudesen, non se quedasen atrás, pudesen mellorar e pudesen poñerse, digamos, na línea media de Galicia. Se fai, basicamente, insisto, para ter unha radiografía do sistema, coñecer as debilidades e actuar en esas debilidades, para que ninguén, ningún centro, ni ningún alumno se quede atrás. Co cual teñen unha, eu digo que foron ou son unha ferramenta de equidade para axudar a aqueles alumnos que máis o precisan. Despois hai outras dúas probas que se van a facer este ano, parece ser, depende da situación política, en cuarto de ESO e en segundo de bachillerato. A segundo de bachillerato é moi semellante ao que vos coñecedes como selectividade, máis ou menos. E a de segundo de ESO sirve para pasar de secundaria a bachillerato. E, basicamente, o aquí o que quero dicirvos a vos que a facedes, ou a mellor non, depende da situación política como evolucione, que estedes absolutamente tranquilos, que transmitedes tranquilidade aos vosos compañeiros. O alumno que non ten ningún problema educativo, que estudia con normalidade, saca boas notas con normalidade, non vai ter ningún problema. Ningún problema. Porque estes tipos de probas se fan en todos os países. E os nenos españoles non somos ni máis listos ni máis burros que os nenos franceses, suecos ou de outro país. Por cual, vos pido tranquilidade e pensar que esas probas se fan, primeiro, para coñecer como está o sistema en primaria e poder poñer medidas que corrixan os problemas que pode haber, porque pensade que en primaria, por exemplo, hai 800 centros educativos. 800. Desos 800, hai moi bons, malos e regulares. E que temos que facer? Como administración, que queremos que haya unha igualdade de oportunidades. Temos que actuar e reforzar aqueles centros onde vemos que hai maiores debilidades. E apostar aí con programas específicos para que os alumnos que están en esos centros teñan, digamos, axuda para facilitarla. O cual son medidas que se fan en todos os países do noso entorno e eu, sobre todo, o que vos digo que teñades tranquilidade porque ningún alumno que traballe, se esforce, este motivado e o seu curso con normalidade ten problemas con este tipo de probas. Estes días sei no xornal que se unha persoa sostén a reválida de cuarto de ESO só poderá ir a FP básica, que é como volver a segundo de ESO. Que sentido ten isto desde o seu punto de vista? Bueno, estamos falando do que dicía antes. Primeiro, non sabemos aínda o que vai a suceder. Estes días, hoxe mesmo, ahora mesmo, hai un debate en España que al final vai repercutir nesta cuestión. O que sí é certo é que os alumnos que fan toda eso con normalidade e se presentan a esta prova de avaliación, que non é unha reválida, é unha prova de avaliación, todos aqueles alumnos que superan a eso non van ter ningún tipo de problema. E aqueles outros alumnos que teñen dificultade de aprendizaxe van ir a unha medida que tamén puxo en marcha a 11, que é a FP básica. A FP básica é unha FP que ten como obxectivo que aqueles alumnos que teñen maior dificultade de aprendizaxe, por moitos motivos, porque poden ter algún problema cognitivo ou alguna dificultade, alguna necesidade educativa especial, simplemente porque non queren, por o que sexa, que teñen dificultade de aprendizaxe, pois poden ter unha salida educativa cun título e cunha formación que antes non tiñen. Pensade que en España, por desgracia, é o país da Unión Europea que ten o fracaso escolar máis grande da Unión Europea. Que quere dicir eso? O fracaso escolar é cando un mozo, un xoven, sale á rúa sin ninguna titulación académica. En España estamos falando que case en torno, ahora menos, pero chegou a estar case un 30%, agora está en torno a un 25%, un de cada 4 xóvenes, de 4 personas da vosa idade, acaban os estudios sin ninguna titulación. E iso é a medida máis antiequitativa que hai socialmente, porque os leva normalmente a itinerarios difíciles, que moitos deles acaban mesmo na marginalidade social. E o que se pretende é que aqueles alumnos
que se detecte e que o sistema detecte pois que teñen dificultade de aprendizaxe por motivo que sexa, se lle pode dar unha oportunidade a través da FP básica para que estando 2 anos en FP básica poidan continuar os estudios. Tamén é certo que son edades difíciles, en torno aos 15 ata 6 anos, ou edades da adolescencia, pois a veces son difíciles, non? E que incluso algúns despois poden seguir para grado medio en FP, pero que polo menos poidan salir á rúa cun título e cunha maior formación de FP básica, que é o que vai a posibilitar este novo sistema. O noso centro está moi ben dotado tecnolóxicamente. Temos encerados digitais, mini portátiles, pero temos outras amigas que nos seus centros non teñen este recurso. En que se basean para dar axudas económicas? Non pensa que algúns centros están máis beneficiados que outros? Diremos unha cousa. Hai dúas partes na pregunta. Hai unha parte de igualdade para todos. Todas as aulas públicas de Galicia teñen pantallas digitais, teñen sistemas informáticos, todos, desde quinto ata bacharelato. Eso está en todos os centros educativos. Despois hai algúns centros que dun xeito voluntario se poñen ou se involucran en programas que oferta a Consellería. Por exemplo, o Plan Avala ou o Digo Digital, que son programas voluntarios que a Consellería non pode impoñer, porque dependen moito do interés, da motivación ou das capacidades do profesorado. Entón, hai, digamos, unha base común para todos, que é a educación que vos dixen agora, digamos, o que nós chamamos a aula digital, que o 100% das aulas digitais de Galicia, desde quinto de primaria a bacharelato, son aulas digitais, ou teñen o kit digital que lle chamamos, pero despois hai programas específicos que dependen do propio centro, que se involucren ou non. E aí o criterio é o interés do centro en implementar o Plan Avala, o Edisgal, ou outros programas que teñen, digamos, un contido tecnolóxico. Hai mesmo asignaturas específicas, algunhas se puxeron en marcha este ano en ESO, e outras van poñer para o ano que ven tamén en bacharelato, que están orientadas tamén a tecnoloxía, a programación, a robótica, que dependen moito tamén un pouco da autonomía do centro para poder diseñar pois, o seu programa educativo dentro de cada un. Neste momento en que un dos mellores modelos educativos é o de Finlandia, por que en España non intentamos copialo ou adaptalonos? Bueno, Finlandia é unha referencia en educación, hai outras que teñen tamén uns altos niveis de rendimento. Por exemplo, nos últimos rankings, Corea do Sur sempre sale moi positivo, ou outros países do sudeste asiático. Cada realidade social é diferente. Nós temos aspectos nos cuales podemos compartir con Finlandia. En Finlandia fanse revaldas, como se di, e hai outros que son máis difíciles. Pensar que, por exemplo, en Finlandia os centros educativos dependen dos concellos. Os profesores non son funcionarios, son traballadores municipales que son, de algún xeito, contratados ano a ano. Hai outras, digamos, tamén en Finlandia, a propia dispersión xeográfica e a propia situación xeográfica de Finlandia, que ten un clima moi difícil, pois leva a que haya traballos, desde o punto de vista en rede no profesorado. É dicir, hai moitas diferencias, do punto de vista xeográfico e social que se trasladan ao sistema educativo. Obviamente, Finlandia é unha referencia, nós temos algúns, a veces miramos para Finlandia como exemplo a seguir, e en outros aspectos, pois o que se propón en Finlandia aquí sería moi difícil de implementar e poñer en marcha. Pero si temos que aprender dos millores, e Finlandia pois é dos millores, pero tampouco pensedes que España é tan mal. España ten algunhas debilidades, xa dixen antes, quizás unha das máis graves é o fracaso escolar. É dicir, que haya tantos xóvenes que deixemos o sistema sin completar os estudos, eso quizás o máis grave que existe. Pero tamén en outras variables creo que non temos nada que envidiar aos países europeos do noso entorno máis próximo. O cual non pensedes que somos nin os millores, que non os somos, pero tampouco pensedes que somos os peores. Se vostede como conselleiro puidera personalmente cambiar un aspecto da educación, cal sería e por qué? Bueno, eso é unha pregunta moi difícil, porque un conselleiro ten moita responsabilidade, pero a educación non depende dunha persoa.
E na educación é un sistema moi complexo, no cual están dende as familias, dende os vosos pais, avós, asociacións de pais, profesorados, equipos directivos, inspectores, a propia administración. É moi complexo e hai moitísimos actores e a veces con intereses contrapostos. Eu que si me gustaría na educación, se me dis que che gustaría que houvese na educación, eu diría que houvese unha maior cultura do esforzo. É dicir, a educación é a base onde, por unha parte, os individuos, as persoas, vos, que sodes estades, digamos, nacendo para a vida, en certa medida, pois vos forjades o vosso carácter. Eu creo que é moi importante que sexamos capaces de transmitirle ao alumnado a importancia do esforzo individual de cada un e da importancia que ten cada un na súa vida. É dicir, se ti eres capaz, e tes motivación, e tes ilusión, e tes esforzo, e tes ganas, e traballas, non hai fronteiras. Afortunadamente, vivimos nunha sociedade onde, digamos, aquelas fronteiras de clase tradicionales, onde o fillo do panadeiro tiña que ser panadeiro de por sí, e o fillo do médico tiña que ser médico de por sí, iso desapareceu. O que importa é que é a persona, é a capacidade da persona, e iso fundamentalmente é o esfuerzo, a motivación, a ilusión, as ganas. E a mí me gustaría, se pudera cambiar algo así, con unha varita máxica, decir que o sistema educativo fose capaz de transmitir valores ás persoas, esforzo e igualdade de oportunidade. E a partir de aí, nun escenario, digamos, da maior igualdade posible, pues, que dependamos o noso éxito e fracaso na vida, a nosa posición na vida, depende de nós, depende do teu traballo, das tuas ganas e das tuas capacidades e das tuas ganas de traballo. E que nadie este predisposto ni unha cousa nin a outra. E que dependa, basicamente, do individuo, da persona, que ao final é a única forma de xenerar unha igualdade de oportunidades entre todos. E xa por último, para rematar, imos facer unhas preguntas rápidas para un perfil express. Cal sería un libro que che gustou moito? Mira, me gusta moito os libros de George Orwell, non sei se vos deixo ler vos. Cando eu era xoven lín Rebelión na Granja, que é un fantástico libro, e aí ten moi bons libros de George Orwell. Eu diría un que me gustou porque é un tremendo aprendizaxe, que é 1984. 1984, un libro, da miña perspectiva, moi bom. Unha comida, así que che... Bueno, eu son de Ladín, diría que dicir cocido, pero vou dicir que a miña comida que máis me gusta son os huevos fritos con patatas fritas, chorizo frito ou jamón frito, pero bueno. Sí, é certo, é certo. Eu outro día dixo o mismo, sí, é certo. A mí non hai comida que máis me guste que un bo prato de patatas fritas con uns huevos da casa e un xamón ou un chorizo. Ora, se te aí, vou dicir como. E un lugar? Cando digo lugar, eu como xeógrafo diríaxe a que escala me fagas. A mí me gusta toda Galicia. Toda Galicia me gusta. Tanto a costa como o interior, as rías baixas, as rías altas, as serras, a Chaira, a Ribeira Sacra. Creo que non somos conscientes os galegos da fermosura do país no que vivimos. E só cando vamos fora e voltamos, vemos o noso país, nos damos conta da riqueza paisaxística que temos. E cada zona nosa ten uns valores fantásticos. Podemos mirar ahora aquí para a Ría de Noia e quedar extasiados, pero podemos chegar ao Pico Sacro e ver o Val da Maía e quedar extasiados. É dicir, creo que toda Galicia pois, é casi un microcontinente en si mesmo. Unha película? Bueno, eu de películas, a mí me gusta moito o cine. A mí me gusta, teño como dúas vertentes, non? A mí me gusta o cine de acción e de entretenimento. Pois, todas, digamos, a serie, a saga de Indiana Jones ou a saga da Guerra das Galaxias, me encanta. E despois, bueno, si, películas un poquinho máis serias, non? Pois unha que me gusta moito, moitísimo, é Black Runner. A ver, cara, ao ano 2 ou 3 veces, casi me sei o diálogo de dentro. Black Runner de Ridley Scott. E un soño? Un soño? Sí. Eu creo que os soños se me dicen, para que se cumpra.
Pois moitas grazas por visitarnos e darnos esta oportunidade. Moi bo Nada, día. gracias a vos e felicitarnos a vos e tamén a vosa profesora porque son unhas entrevistadoras moi incisivas. Moitas gracias.